Ola, son Efraín Lorenzo Pérez, alumno de segundo A do Instituto Eiras Laxeiro, e vou a falar de Alicia Carolina Estévez Toranzo. Alicia Carolina Estévez Toranzo nace en Pontevedra o 20 de novembro de 1955. Está casada co investigador Juan Luis Barja e teñen un fillo adoptado. Dirixe, xunto co seu cónxuxe, o grupo de Patoloxía en Acuicultura da Universidade de Santiago de Compostela, un dos principais grupos de referencia competitiva de Galicia, no que traballan unha trintena de investigadores. En 1977 licenciouse en Biología, en 1979 en Farmacia. Dende 1991 é catedrática de Microbiología na Universidade de Santiago de Compostela, onde adquiriu o doutoramento en Biología, no 1980. Especializada en ictiopatoloxía ou patoloxías que afectan os peixes. Promoveu unha decena de patentes de vacinas que preveñen enfermidades en peixes de consumo diario. Dirixiu tamén numerosas teses doutorais, publicou o libro e colaborou noutros 30, ademais de participar en numerosos traballos de investigación e publicar máis de 200 artigos en revistas científicas. As súas principais liñas de investigación céntranse na patoloxía bacteriana en acuicultura. A súa actividade postdoutoral desenvolveuse nas universidades norteamericanas de Maryland e Oregón durante 2 anos, grazas a unha bolsa outorgada polo Ministerio de Educación e Ciencia de Fundación Juan March. Ao longo da súa traxectoria profesional, tivo varios premios e reconhecementos ao seu labor. Premio Nacional de Fin de Carreira no Ministerio de Educación e Ciencia, Premio Nacional de Investigación Jaime Ferrán, Sociedade Española de Microbiología, no 1993, e Premio Wannenberg en 2018. Alicia Carolina Estévez Toranzo, xunto con María José Alonso, son as primeiras mulleres en entrar na Academia Galega das Ciencias desde o ano 1978. Alicia Estévez é membro da Unidade da Muller de Ciencia da Xunta de Galicia. Cando no 2014 ingresou na Real Academia de Ciencias, sentíse orgullosa por formar parte dunha institución na que apenas había mulleres, pero sobre todo por ser a primeira bióloga que entraba en tan prestixioso club. Séntese orgullosa como muller e como bióloga. Cada vez hai máis mulleres nas ciencias, pero fáltanos entrar no campo da tecnoloxía. O que creedes? Alicia manifesta que se están a aplicar medidas nos institutos para que desaparezcan eses estereotipos, pero que non se avanza, asóciase cas muxeres friquis. Supón que os medios de comunicación teñen un labor aí. Por exemplo, vese como unha muller pode entrar en medicina ou noutras ciencias de saúde, pero non se ve na enxeñería informática, cando hoxendía a tecnoloxía está en todo o que nos rodea. A muller ten que estar representada en todos os ámbitos. De feito, hai moitas científicas que deberían entrar antes na academia. Alicia incidiu tamén en que a institución se debe abrir tamén ás persoas novas. E para acabar, quero vos enseñar unha foto da miña elixida, Alicia Carolina Estévez Toranzo. Chamo María e hoxe vou falar sobre unha química inventora chamada Eugenia Pereira Rodríguez. Naceu no Carballiño o 3 de abril de 1895 e morreu en Barcelona o 27 de xaneiro de 1984. Foi unha farmacéutica galega, a primeira muller galega que obtivo licenciatura de farmacia. Súa nai era comercianta e seu pai abogado. Estudou 3 anos por libre no Instituto de Ourense. E conseguiu sortear a oposición do seu pai a continuar os estudos na universidade. Licenciouse en 1922-1923. En 1920 tamén realizou na Facultade de Medicina a especialidade de higienista. Doutorouse en Ciencia e Farmacia. Foi a primeira galega que formou parte da Sociedade Española de Física e Química en 1922. Conseguiu unha bolsa de estudos da Facultade de Ciencia da Universidade de Santiago de Compostela. Para ampliar os seus coñecementos en ecoloxía en 1923, seguiu estudando. Tamén conseguiu outra que lle permitiu traballar nun instituto de Francia. En 1927, obtivo
e unha plaza de xefa no Laboratorio Químico de Aduana en Barcelona. Montou o seu propio negocio chamado Pereira. Dese laboratorio saíron moitos produtos, entre eles a pasta dentífica Premur, ou Fluident, ou o lápis de un lápis de beizos, tratamentos para o calzado, preparados de pólvora e medicamentos para as mulleres. O primeiro detergente líquido que se vendeu en España, de feito, saíu dese laboratorio. Casou con Manuel Castells e tivo dúas fillas, María Eugenia e Aurora. Son Ana Portela Suárez, alumna de segundo A do Illes Laxeiro. Decidín falar sobre María José Alonso. O seu nome completo é María Josefa Alonso Fernández. Naceu en Carrizo de la Ribera o 22 de decembro de 1958. É catedrática farmacéutica e académica galega especializada no campo das nanopartículas como vehículo de medicamentos. En 1981, licenciouse en Farmacia na Universidade de Santiago de Compostela. En 1985, acadou o doutoramento cun premio extraordinario. Nese mesmo ano, nomearon a profesora axudante do Departamento de Tecnoloxía de Farmacia de dita universidade. É docente dese departamento dende entón e como catedrática dende 1998. Foi vicerreitora de Investigación e Innovación dende 2006 até 2010. Escollín a esta científica galega xa co seu laboratorio na Facultade de Farmacia foi pioneiro na produción de nanomediciña e nanofarmacéutica. Foi autora de 260 contribucións científicas con máis de 14.900 citas e inventora de 20 patentes. Eu chamo Iván e hoxe vou falar sobre a científica que escollín, Antonia Ferrín Moreiras. Antonia Ferrín Moreiras naceu o 13 de maio de 1914 en Ourense e morreu o 6 de agosto de 2009. Foi a primeira astrónoma galega e foi a primeira muller que leu unha tese de astronomía en España. Tras coñecer en 1940 Ramón María Ayer, fundador do Observatorio Astronómico da USC, alí comenzou os seus decisivos estudios sobre estrelas dobres. Coa súa vida abriu camiño a pesar da discriminación como muller e por vir dunha familia republicana. Retirouse en 1974, despois de exercer durante 20 anos como axunta a Cátedra de Astronomía de Complutense. Foi unha matemática, profesora e a primeira astrónoma galega. Principalmente contribuiu con traballos sobre ocultacións das estrelas pola Lúa, medidas estelares de estrelas dobres e medidas astrométricas, así como determinación de pasos por dúas verticais. Unhas investigacións que realizou mentres traballaba no Observatorio de Santiago. Agora vou falar un pouco sobre os seus logros. En 2018 foi incluída na táboa periódica das científicas. O 24 de maio de 2008 foi nomeada a madriña do 50 aniversario da Facultade de Matemáticas da USC. Agora vou dicir o motivo para es que, porque escollín. Eu escollín a Antonia Ferrín Moreiras porque é un exemplo de superación que, a pesar de toda a discriminación que existía nesa época, logrou ser a primeira astrónoma galega e a primeira muller que leu unha tese astronómica en España sobre esa ciencia. Bueno, agora vou vos enseñar unhas fotografías dela. Podes ver unha foto de Antonia Ferrín Moreiras, a ver que así a vedes mellor. Tamén teño aquí outra foto de Antonia Ferrín Moreiras, que está aquí con Ramón María Ayer. Hola, eu son Claudemín García, de segundo SOA do Illes Laxeiro, e hoxe vou falar de Celia Brañas Fernández, que foi unha científica galega, máis concretamente da Coruña. Naceu o 20 de maio de 1880 e morreu o 12 de xuño de 1948. Foi filla de Consuelo Fernández Miranda e de Gonzalo Brañas Sánchez.
Licenciouse na Universidade de Santiago polos estudos de mineraloxía, botánica, zooloxía, física e química. Traballou como profesora nun colexo da Coruña e, despois de xubilarse, participou como poñente no primeiro Congreso de Estudos Galegos. Un ano despois, conseguiu que o Museo Nacional de Ciencias Naturais de Madrid fixese un curso de Bioloxía Mariña na Coruña, polo que estivo editando máis de 3 anos. Celia sempre defendeu os dereitos da muller e loitou para que puidésemos ter estudos e becas. Ela simbolizou o esforzo da muller por ter un papel protagonista na sociedade e, especialmente, na sociedade científica. Eu escollina precisamente por iso, porque loitou para que as mulleres puidésemos ter estudos e becas e seamos máis recoñecidas na ciencia. Ola a todos e a todas. Eu son Nuria Lamazares e hoxe viñovos a falar de Manuela Barreiro. O seu nome completo é Manuel Antonio Barreira Pico. Esta naceu en Viveiro o 5 de xullo de 1877 e morreu no 1953 en Madrid. Naceu no edificio do antigo convento de Viveiro, onde vivía o seu avó. Os seus pais eran mestre e ama de casa. Tivo 3 irmáns, Justo, Inés e Emilia. A súa vida transcurriu en Ribadeo, onde o seu pai impartía clase, e foi ali onde fixo primaria. O seu expediente académico era brillante, de notable alto. Fixo exames de bachillerato en Lugo, con sobresaíntes en ambos exercicios. Ninguna muller o lograra, pero ¿por que esta non o iba a facer? Por iso, foi a primeira muller en conseguir o título de bachillerato. De acordo ás leis, Manuela tivo que solicitar permiso ao ministro de Instrucción Pública para facer os estudios universitarios, xa que non era posible, só os homes o podían facer. Era unha injustiza, non credes? A alumna, xa con este permiso aceptado, matriculouse en réximen de ensinanza libre. Os estudos de farmacia preparounos na Universidade de Santiago de Compostela, excepto os preparamentos, que os fixo na Facultade de Ciencias. Os comezos desta carreira non foron fáciles, xa que nesta sociedade non se aceptaba a muller estudante. En aquel tempo, a carreira de farmacia constaba de 3 cursos. Obtivo o grado de licenciado facendo os exames correspondentes ata o 25 de xullo de 1900. Gañou o título de licenciado, onde se felicita polo seu expediente e polo triunfo do feminismo. Ela mesma exixiu exercer a profesión que lle correspondía e conseguiuno. Claro que sí, por que non iba a poder conseguir? Abriu unha farmacia en Lugo, chamada Farmacia Moderna. Non consta que esta fose farmacéutica particular, pero bueno, non importa. Nesta etapa tiña alrededor de 54 anos. A súa casa estaba en riba da tenda, algo moi cómodo. Anos despois, axudou a súa irmá viuda ca educación do seu fillo. Cando xa estaba xubilada, viaxaba continuamente á Coruña e en ocasións á Arxentina. Pasou os últimos anos da súa vida en Madrid. Esta nova etapa foi dura, complicada, difícil para ela. Un ano máis tarde, morreu, o 29 de xaneiro. Escollín a Manuela Barreiro porque que fose a primeira farmacéutica de toda Galicia, a primeira muller co título de bachiller e a primeira muller que se matriculou na Universidade de Santiago de Compostela, pareceume moi interesante e creo que é unha muller que fixo un montón de cousas, pero que moitos de nós non a coñecemos. Seguro que todas as vosas científicas lle pasou o mesmo, pero agora nós podemos cambiarlo. Aquí tedes unha foto dela, cando estaba na universidade. Non se ve moi ben, pero polo menos podemos vela.
Ola, eu son Olivia e estudo no IES Laxeiro en segundo de SOA. Sabedes quen é Ángela Salvariño? Pois agora vou vos contar un pouco máis sobre esta peculiar muller. Nace en Serantes, Ferrol, o 3 de outubro de 1916, data moi importante para a cultura galega, e faleceu o 29 de maio de 2005. En 1933 finalizou a licenciatura universitaria en Ciencias e Letras da Universidade de Santiago de Compostela. Ángeles continuou os seus estudos graduándose en Ciencias Naturais en 1941. Durante os seguintes 7 anos impartiu clases nas facultades universitarias de Ferrol. En 1948 o seu marido foi asignado ao Instituto Español de Oceanografía de Madrid, ao que Ángeles se uniu como bolseira. Neste organismo non se admitían mulleres, pero a calidade do traballo de investigación dela foi tal que decidiron admitila en 1950. Foi a primeira científica en traballar en barcos de exploración española e británica e atopou 22 novas especies marítimas. Elixina, xa que foi unha muller que loitou polo seu traballo nun campo que dominaban os homes e ademais conseguiu unha medalla de prata en Galicia e dedicouselle o Día da Ciencia en Galego no 2015. Ola, eu son Uxía Santiso, unha aluna do segundo deso do IES Laxeiro de Lalín, e vou falar de Isabel Zendal. Ela foi unha enfermeira que naceu en febreiro de 1771, nunha parroquia de Ordes, a Coruña. Seus pais eran Jacobo Zendal e María Gómez, dous agricultores pobres que tiveron 8 fillos máis, o cal 3 deles faleceron ao nacer e a un ano de idade. Isabel era a única rapaza que iba a clases no seu pobo. Con 20 anos comezou a traballar como enfermeira e logo como reitora no Hospital da Caridade de A Coruña. E ao cumprir os 25 anos foi nai solteira do seu único fillo, Benito. O 30 de novembro de 1803 zarpou con 37 persoas dende o porto da Coruña a expedición que levaría a vacina de variola a América, para así investigar un pouco máis sobre esa enfermidade, dirixida por Francisco Javier Balmís e financiada polo rei Carlos IV. A vacina levaron a 22 nenos, de 3 anos ata os 9, os cales coidaba ela, e entre eses cativos estaba seu fillo. En 1809 quedou a vivir en México, xunto a seu fillo, donde finalmente faleceu. Xa que foi unha gran muller, aunque pouco reconhecida, fundouse en 2006 en A Coruña a Asociación Isabel Zendal para investigar, difundir e promover nos ámbitos locais, nacionais e internacionais o protagonismo de Galicia na Real Expedición Filantrópica da Vacina. Tamén foi reconhecida como a primeira enfermeira na historia en mención internacional. Escribíronse libros relatando a súa historia. Decidín falarmos de Isabel porque é unha muller galega moi importante, pero pouco recoñecida. Estudou e viaxou para investigar para a saúde das persoas, algo que no século XVIII e XIX estaba mal visto. Era casi imposible para unha muller, pero ela conseguiu. Ola, son Paula Mendecidas da clase de segundo a SOA do IES Laxeiro. E hoxe vou vos a falar de Josefina Lignig. Lig é unha astrónoma galega con rasgos orientais, pero ela naceu e creceu en Ares. Ela realizou o seu primer ciclo de matemáticas na Universidade Autónoma de Madrid. Ao entrar na universidade, ela fixouse noutra materia, que era astroloxía. Entón, a ela entrou a curiosidade desta carreira, que se trasladou para a Universidade Complutense de Madrid para estudar a especialidade de astronomía, mecánica e geodesía. Lig ten un doutorado en Ciencias Matemáticas e traballa na Universidade de Santiago como profesora. Tamén xa traballou en varios observatorios. Un dos seus maiores logros é que descubriu unha estrela a máis de 3.046 anos luz desde o observatorio Pic du Midi. Ganou o premio Ezmogira no 2014 e outro a introdución da perspectiva de xénero na docencia e na investigación. Eu elixín a Josefina porque ela é unha muller moi valente, xa que ela non conocía a materia e aínda así quixo estudiala. Ola, eu son Lucía Barros Eremías, unha alumna de segundo SOA no IES Laxeiro. Hoxe vou vos a falar un pouco sobre María Begoña Vila Costas, ou tamén coñecida como Begoña Vilas.
Esta naceu en 1963, en Vigo. Dende pequena foi moi boa estudiante. Estaba sobre todo interesada na física, nas matemáticas e no espazo, xa que, como ela mesma segue dicendo, ali arriba hai algo máis. Estudou na Universidade de Santiago de Compostela, no Instituto de Astrofísica de Canarias e na Universidade de Manchester, en concreto no Centro Jordan Bank. Todo isto fixo dende o ano 1981 ata o ano 1989, ano no que conseguiu o doutorado de astrofísica. Agora mesmo é varias cousas, entre elas, enxeñeira xefe da NASA e astrofísica especializada en galaxias espirales en AI. Está colaborando activamente no proxecto da NASA Fine Guidance Sensor, que será engadido ao telescopio espacial James Webb. Isto permitirá analizar exoplanetas e coñecer como se formaron as primeiras galaxias e estrelas tras o Big Bang. Aos seus 56 anos, conseguiu varios premios, como a Medalla ao Logro Público Excepcional entregado pola NASA no ano 2006 e foi a primeira española en conseguir esta medalla, e o premio María Josefa Wennenberger Planes no ano 2017. Os seus compañeiros relataron que tras os seus 30 anos de duro traballo e experiencia, segue amando o seu traballo como o primeiro día. Tamén din que é unha muller moi optimista, xa que cando alguén lle pregunta «E se isto falla?», ela contesta con toda a seguridade «Non vai a fallar». Para o seu futuro ten planeado seguir colaborando con proxectos da NASA. Ela dixo un día: dice que a ciencia di como chegaron, como son os ceos, pero non di como chegar o ceo. Isto é unha parte da ansia do saber humano, pero non ten nada que ver con Deus. Eu chamo-me Alejandra, son unha alumna do IES Laxeiro de segundo de ESO e vou-vos falar de Pilar Fernández Otero. Naceu en Bandeira, Pontevedra, en 1937. Agora mesmo ten 82 anos e é catedrática, emérita de Fisioloxía e tamén investigadora. Realizou a licenciatura de Farmacia na Universidade de Santiago. En 1961, grazas a unha beca, comezou a estudiar no campo da Bioloxía. E tras conseguir o seu doutorado en 1963, foise a dúas universidades do Reino Unido. Na Universidade de Oxford, investigou a permeabilidade das membranas biolóxicas co profesor Parsons. E no Departamento de Bioloxía da Universidade de Sheffield, co profesor Smith. En 1985 foise á Universidade de Navarra e exerceu a docencia de especialista en fisioloxía. Desta universidade foi decana da Facultade de Farmacia dende 1986 ata 1994 e vicerrectora de investigación dende 1993 ata 2005. Pilar investiga, por exemplo, a nutrición e a obesidade. Pertence a moitas asociacións, como a Real Academia Galega de Ciencias e a Real Academia de Farmacia. A Pilar deronlle o premio Dr. Graeño da Real Academia de Farmacia e a Medalla de Ouro da Universidade de Navarra en 2008. Estas son dúas fotos de Pilar. E ata aquí foi a miña presentación sobre Pilar Fernández Otero. Hoxe vouvos a falar sobre Olimpia Valencia López. Naceu en Baltar o 14 de decembro de 1898 e foi a primeira galega titulada en Medicina. O seu pai era Anacleto Valencia Lama e realizou os estudos de bacharelato no Instituto de Pontevedra. Estudou magisterio e, sen interés pola docencia, decidiu facerse médica. En 1919 comezou os estudos de medicina na Universidade de Santiago de Compostela, licenciándose en 1925 con premio extraordinario e 19 matrículas de honra. En 1928 trasladouse a Vigo, onde exerceu a súa profesión nun consultorio de medicina xeral e ginecoloxía, ata a súa xubilación, pero tendo ao principio dificultades pola súa condición de muller. En 1937 foi detida, acusada de pertencer ao Partido Galeguista e de ter trato con xente de esquerdas. Os bons informes sobre o seu comportamento e un donativo conseguiron poñela en liberdade. E os anos seguintes foron moi duros para ela, xa que estaba acusada de roja e a xente non iba á súa consulta.
Ela estuvo traballando na súa consulta ata os 80 anos, e morreu no ano 1987, e no edificio onde tivo a súa consulta foron postas dúas placas conmemorativas, e o Centro de Investigacións Biomédicas da Universidade de Vigo e unha rúa de Olla levan o seu nome. Espero que vos gustase este pequeno vídeo informativo e que agora saibades un pouco máis sobre Olimpia Valencia. Chao.